A Real Academia Galega das Ciencias recoñece como científico galego do ano 2025 o histórico Fernando Calvet. Traballou con 3 premios Nobel nos mellores laboratorios do mundo e despois foi catedrático aquí en Santiago. Entre os seus logros fundou Celtia e creou o insecticida ZZ. Na nosa plataforma galega poden ver unha película sobre a súa vida. Por unanimidade dos académicos, Calvet é o científico galego do ano 2025. Estivo nos mellores centros do mundo, foi doutorado por Oxford, estivo traballando con 3 premios Nobel. Estamos falando de Galicia dos anos 30, que realmente é unha cousa espectacular. Da man do presidente da Academia descubrimos esta figura fascinante que chegou en 1926 a Santiago tras lograr a primeira cátedra de Química Orgánica da Universidade. Aquí montou os primeiros laboratorios. O primeiro laboratorio de investigación de química en Galicia e tamén un laboratorio para dar servizo ás empresas. O que agora se chama transferencia xa foi iniciada por este espírito modernizador. Saídas ao campo cos alumnos, fomento do pensamento crítico, do asociacionismo, o naturismo. Hacía sesións de ellas tamén cos alumnos, trouxe o rugby á Universidade de Santiago, é dicir, cousas pois moi modernizadoras que naquele momento pois que eran un perfil moi embarado dos profesores, pois era un aire fresco na universidade. Actividades que, xunto á súa proximidade ao galeguismo, o levaron a ser un represaliado do réxime franquista, que anos máis tarde consente a súa volta para impulsar a industria química celtia. No primeiro ano patentaron nada menos que 10 produtos. O Panergot, que se obtiña unha ergotamina, que se obtiña do caruncho do centeo, naquele momento obtiveron, por exemplo, unha insulina retardada, o famoso ZZ, que moitos, en fin, dos que xa somos un pouco maiores, pois foi unha bendición para o campo. Unha personalidade das nosas ciencias e da nosa historia narrada no filme Os fillos do Sol, que poden ver na plataforma da Galega.